Que tal, saudos? Pontevedra de novo no cumio do clima de Madrid. Despois da intervención de onte, o Concello participará tamén mañá noutro encontro. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Pontevedra volverá a participar no cumio do clima tras a intervención de onte do alcalde na mesa Experiencias Inspiradoras, Urbanismo e Clima. Lores volverá a falar en Madrid sobre política municipal e saúde. A cita será mañá e no encontro participarán outros representantes municipais do Estado, de Europa e incluso da América Latina. Pontevedra volverá a asistir á Cume do Clima de Madrid. O alcalde participará este sábado nunha mesa redonda na que falará sobre como a transformación urbana da Boa Vila afectou positivamente a saúde pública. Un encontro organizado polo Ministerio de Sanidade e no que participarán diversos representantes municipais do Estado, de Europa e de Latinoamérica. Vamos a estar por segunda vez na Cumbre do Clima para falar. Nós sempre decimos que temos un proxecto integral, que é verdad, e que atende a moitísimas facetas da vida pública municipal e das cidades, e neste caso é con referencia máis que nada aos efectos positivos sobre a saúde que o modelo urbano de Pontevedra xenerou nestes últimos 20 anos. Por lo tanto, ali estaremos intentando poñer en valor o traballo feito polo goberno municipal, coa colaboración inestimable, fundamental dos cidadáns de Pontevedra. Lores recibiu este convite xusto despois de participar onte na mesa redonda sobre experiencias inspiradoras, urbanismo e clima. Un encontro no que o alcalde fixo un chamamento á responsabilidade política e no que reivindicou a importancia de traballar dende o local para mudar o global. Eu, en todo caso, o que quixen transmitir é que é posible actuar nas cidades, que é un problema de vontade política e de ter un proxecto para facelo, e que no caso das cidades e do espacio público, que realmente onde se produce maioritariamente esas emisións, son competencias municipais, e, por lo tanto, fixen un chamamento a que se actuara, non? Na mesa redonda deste sábado, o alcalde contará con 10 minutos para expoñer a súa visión sobre as políticas municipais fronte á contaminación atmosférica e o cambio climático. O evento desenvolverase na Sala Europa do recinto feiral de IFEMA. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. Os patinetes eléctricos saen do valiro legal no que se atopaban. A DXT publicou hoxe novas multas e medidas contra estes vehículos. Os patinetes deberán ir a menos de 25 km/h e terán prohibido circular polas beiras rúas e zonas peonís. Ademais, a DXT multará ata con 1.000 euros aos usuarios que utilicen o móvil, que usen auriculares mentres os conducen ou que vayan bébedos. O alcalde de Pontevedra deu esta mañá a súa opinión sobre estas sancións. Eu creo que a clave de todo isto é que nos espacios de convivencia poden convivir todos os medios de transporte, pero teñen que convivir a unhas velocidades que sean compatibles con a ausencia de accidentes e por debaixo de velocidades que poden xerar problemas. Os demais, que teñen que ir pola calzada, non se pode aparcar os monopatrines, ni as bicicletas, ni as motos, ni ningún artiluxo na calzada, porque nas beiras rúas, porque son para os peatóns. Esas son as claves. Entre as sancións que recolle a nova instrución destacan as relativas ao consumo de alcohol e drogas. No caso de superar as taxas establecidas, os usuarios poderán recibir unha multa de entre 500 e 1.000 euros. O uso do móvil e dos auriculares son outras das infraccións rexistradas pola DXT. As multas ascenderán neste caso ata os 200 euros. Esa é a mesma cantidade que deberán pagar tamén os usuarios que circulen en patinete polas beiras rúas ou polas zonas peonís. Ademais, nestes vehículos solamente poderá viaxar unha persoa. De non ser así,
Así, a sanción será de 100 euros. Esta nova instrucción deixa tamén algún interrogante, por exemplo, o uso do casco. Neste caso, serán os gobernos municipais os que decidan, a través das súas ordenanzas, se esta medida é obrigatoria ou non. Todas estas instruccións da Dirección Xeral de Tráfico teñen aplicación inmediata e estarán en vigor ata que se aprobe a nova normativa de tráfico. E o Concello de Pontevedra sacará a licitación nas vindeiras semanas o novo contrato de mantemento e sostemento dos espazos públicos do rural. Este novo contrato terá un investimento de máis dun millón de euros e unha duración de 3 anos, prorrogable un ano máis. Con este novo contrato de sostemento de espazos públicos rurais, poñemos en marcha un investimento que se suma aos previstos nas parroquias para este mandato, que rondarán os 100 millóns de euros, e queremos mellorar con el a calidade de vida dos veciños e das veciñas do rural e dar resposta rápida ás inclemencias que poidan xurdir e tamén dispoñer de espazos públicos rurais con alta calidade de vida. Este novo contrato irá destinado á conservación dos espazos públicos e permitirá reparar pavimentos, sinalizacións, balizamentos, bacheos, atender as limpezas e desbroces ou mesmo mellorar a rede de augas pluviais. En total, destinaránse 361.000 euros anuais. Isto supón un incremento do 50% con respecto ao que estaba establecido no contrato en vigor. Esta é soamente unha parte do que ten previsto destinar o Concello nos barrios e parroquias. Cabe lembrar que a intención do Executivo local neste mandato é investir 100 millóns de euros no rural de Pontevedra. Volve a Pontevedra o Festival Novos Cinemas. Este ano serán 14 os filmes que disputarán os dous galardóns das seccións competitivas. Ademais, como novidade nesta cuarta edición, o evento recibirá a visita do director belga Bas de Vos. Pontevedra volverá a coller a vindeira semana o Festival Novos Cinemas. O evento desenvolverase do 10 ao 15 de decembro. En el participará o cineasta belga Bas de Vos. Imos dedicarlle a primeira retrospectiva que se fai en España ao cineasta belga Bas de Vos, un cineasta bastante novo. Poremos as súas 3 longametraxes que veñen tamén apoiadas dos festivais máis recoñecidos. A última delas, Ghost Tropic, estivo no Festival de Cannes, estreamos nós en España. Este será como a última sesión do sábado, non? Nos parecía como unha película moi bela e moi reivindicable, non? Desde un sentido estético e político. Na parte competitiva serán 14 os filmes que se disputarán este ano os dous galardóns do evento, 9 obras de directores internacionais na sección oficial e 5 máis íntimas na de Latesos. A mirande parte destas reproducións son inéditas en Galicia. Creemos que é unha programación moi ambiciosa, heteroxénea tamén, pero que creemos dende a dirección do festival, dende a programación, que se pode ler transversalmente como unha idea do cine, non? Unha idea do cine moi pegada a un sentimento humanista que queremos compartir, non? Cos espectadores da cidade. Para nós é moi importante, evidentemente, que o festival sexa para a xente da cidade, non para élites ou cousas deste tipo. O audiovisual galego terá un gran peso nesta cuarta edición de Novos Cinemas. Arima e Longa Noite serán os filmes que abrirán e pecharán respectivamente o evento. Unha demostración do gran momento que está a vivir o cine da nosa comunidade. Creíamos que era necesario poñer en valor un ano importante para o cinema galego, xa se dixo, pero igual que foi 2011 no seu momento, ou 2008, anos como moi capitais para toda a renovación do cinema galego, este 2019 é un ano moi significativo, con moitas películas nos festivais internacionais, evidentemente o premio en Cannes para O que arde, as nominacións aos Goya, pero sí, estrean salas hoxe Longa Noite, Jaione Camborda ven de gañar 2 premios en festivais españoles, é dicir, é un momento importante e hai que sumar, non? Hai que estar aí, hai que apoiar este cinema, e nos parecía moi bonito abrir e pechar o festival con sendas películas galegas, non? Novos Cinemas inclúe tamén este ano un gran proxecto formativo, o cal propón actividades tanto para o público adulto como para os universitarios e os máis pequenos. Para nós este é un festival moi importante, entendemos moi ben esa vocación do festival de a formación permanente. Creemos absolutamente nesa realidade, e por eso desde o principio dixemos ao equipo que dirixe o festival que estamos aí, que estaremos aí, que seguiremos estando e con posibilidades de facer novas accións dentro do festival, non? É un festival moi poliédrico, porque é un festival que está pensado para a formación, para a divulgación, para presentar proxectos de novos cineastas internacionais, pero para tamén fomentar o cinema galego, para chegar aos máis pequenos
tamén o amor polo cinema e, polo tanto, bueno, pues ten todas as cousas que fan que para o Concello de Pontevedra sexa un festival moi querido. O festival desenvolverase entre o Teatro Principal, a Casa da Luz, a Facultade de Belas Artes, a Casa das Campás e o Museo de Pontevedra. As entradas por día serán de 3 euros e os abonos de 15. A programación podedela consultar na web www.novoscinemas.com. E chegou Nadal a Pontevedra, a Praza da Ferrería colleu esta mesma tarde o tradicional acendido da iluminación, unha cita que non quixeron perder os veciños da Boa Vila. O acto de acendido estivo precedido dun espectáculo aéreo na Ferrería que sorprendeu a todos os asistentes. En canto á árbore, cabe salientar que mide 20 metros e que foi confeccionada en exclusiva para Pontevedra. Ademais, este ano o Concello achegou a iluminación a 67 rúas do centro histórico, así como os barrios e as parroquias. O máis destacado desta luminaria son as dúas bolas xigantes situadas fronte á Audiencia e na rúa Andrés Muruais e as 4 árbores repartidas por toda a cidade. Con este acendido ponse en marcha unha programación de Nadal que se vai prolongar a todo o 12 de xaneiro e que traerá, xa verán, moitas sorpresas aos pontevedreses. Pois así chegamos ao remate deste Pontevedras desde hoxe. De contado chega a información do tempo e despois Alba García co Orixe e Calidade. Nos vémonos o vindeiro luns porque mañá xa saben é festiva, así que nada, gocen destes días. Adeus.